O 2 de decembro inclusive. Debe enviarse o enderezo cancióndonadal2024@crtvg.gal en formato MP3. Bases en crtvg.gal. Bueno, pois animamos, que participedes neste concurso, que ademais hai cartiños en xogo. Eu creo que xa este da canción de Nadal da CRTVG xa forma parte de que todos formemos e gocemos destas festas de Nadal. Estou un pouco, eu así, un pouco mirando de reollo, Rocío, porque que estás facendo, muller? Estaba falando a xente que se animara a mandar as súas cancións de Nadal. Pois igual animo o meu. Bueno, no, ti non podes participar. Como que non? No, ti non podes. Mira que vocerío teño, A ver. Cuidado. No, quedo sen palabras. Foi así algo improvisado, pero eu teño este potencial de voz dentro, tiña que sacalo mentras poño a decoración Quedo do abraiado Nadal. entre o reno, o abeto e a voz, o poderío, cuidado, é a máis grande, Rocío Jurado estará tremenda lá onde este, Non é que si que cheja Rocío Durán. No, cuidado, que non son notas fáciles, fixéchelo Home, bastante claro, que ben. non é que o fixen ben. Mira, por que tes todo, aparte de cantar? Isto que é? Aparte de cantar, eu trouxen aquí un pequeno decorado de Nadal, porque que eu non entendo porque este plató ainda non está decorado. Entón dixen, bueno, pois vou poñer aquí un pouco unha árbore, algo de agasallos, non? Para decorar o tema. Porque claro, a min o que me falta aquí, eso sí, produción, é un Papá Noel. Bueno, pois xa Non cantas. hai un Papá Noel. Oigo, martes temos programa hits aí a tope, Se queres imos ali a cantar o martes. Ai, pois non che digo que non, eu quento un pouco a voz e doulle pa diante. Queres Papá Noeles? A ver, producción, Papá Noel, donde? Non, Papá Noeles témolos en Oleiros. Igual xa non os precisamos. Pero non podemos ir agora, como Oleiros? En Oleiros. Non podemos ir agora, anda que non. Fumos Sí. a Oleiros. Ali está a casa de Fátima. Calade. Fátima ten 400 Papá Noéis na súa casa, O primeiro regaloulle